Vai lenta, en realidade, porque, bueno, ademais de que os prazos parlamentarios son máis lentos do que deberan sempre, vai lenta porque tiña que ter ido hai anos, xa non por parte da oposición, senón por parte do goberno. Efectivamente, hai unha lei do ano 85, non é unha lei feita en realidade por vontade propia, iniciativa individual de algún grupo ou dun goberno, foi cando se traspasaron as competencias, pasáronse a todas as comunidades autónomas de España dende o Estado. E dende entón, todas as comunidades autónomas de España revisaron a súa lei, menos dúas, Andalucía e Galicia, que manteñen, por tanto, a lei do 85. A lei do 85 gobernaba Albor. O sea, Fraga ainda nin se presentara. Algo cambiou o mundo. E claro, hai que cambiar esta lei porque evidentemente necesitamos unha lei nova que afronte a situación real. Unha lei absolutamente obsoleta porque no mundo do xogo, bueno, nada ten que ver o que acontecía no 85 ao que hai agora polos anos de xogo, polo xogo na rede, por mil asuntos dos que podemos falar nos vindeiros minutos. O Grupo Socialista levou ao Parlamento a súa propia proposta que foi, digamos, rexeitada, que arranxaba aquela que non vedes vos nesta que está tramitándose no Parlamento. Bueno, nos o que plantexamos agora é unha proposta de lei completa. Isto é algo que no Parlamento estilase pouco, porque normalmente as propostas de lei teñen que ver con modificacións puntuais da lei. Nos propoñemos unha lei completa, porque en realidade a lei de 85 non é aproveitable, hai que ser realistas, e porque creemos que xa estamos chegando tarde e dende a oposición asumimos pois unha proposta que tivera que ter feito o goberno. Que propoñemos? Propoñemos afrontar a realidade tal e como é. Hoxe en día temos un certo problema co xogo ás apostas. A súa implantación no territorio está sendo moi ampla, sin unha lei que regule como, ata onde poden chegar, nin sequera que regule digamos, o consumo, vamos a explicarlo así, de como as persoas participan e interveñen no xogo as apostas. E non teñen nin sequera dereitos como consumidores que deberán ter recoñecidos, e por outro lado, ademais, non hai unha certa regulación sobre como as empresas deben de instalarse. E nós o que propoñemos é controlar todo eso para non prohibir, porque é unha actividade que non é unha cuestión de prohibila, pero sí regulará para defender algúns dereitos e, sobre todo, enfocala a evitar conductas adictivas, conductas problemáticas, que hoxe en día é máis fácil que produzan se non existe regulación, e, ademais, para protexer especialmente aos adultos máis novos ou aos menores de idade, que, aínda que é ilegal que xoguen diñeiro, hoxe os menores de idade xogan. No que ten que ver coa realidade dunha cidade media, como pode ser Compostela, digamos, cale o fondo do asunto dende o vosso punto de vista e contra o punto de vista que defende o Partido Popular, por exemplo? Onde están as diferencias? No que podemos percibir todos, eu que sei, distancia dos centros de xogo e das casas das apostas con respecto aos centros escolares, posibilidade de acceder, por exemplo, a unha máquina sen ter amosado o DNI nun establecemento hosteleiro. Cales son as principais puntos de disensión, digamos? Sí, hai, digamos, a conducta que leva a conductas adictivas explícase por tres vías: expectativa, custe e oportunidade, é dicir, o que un espera do xogo, canto lle custa e a oportunidade que ten de xogar. No que ten que ver coa presencia física dos puntos de xogo, isto que ten que ver coa oportunidade. Se ti reduces a oportunidade de xogar, vai haber menos conductas de xogo. Sobre ese punto en concreto, e co que ten que ver, por exemplo, como estabas, con a cidade como Compostela, nós creemos que hai algunha regulación que facer. Por exemplo, coñécese moito debate sobre as distancias de locais de xogo. Bueno, é certo que nós regulamos ou proponemos regular as distancias, 850 metros a centros educativos ou a lugares de traballo para a rehabilitación de exxogadores tamén, e incluso regular a distancia entre as propias casas de apostas, non? 500 metros. Isto é algo que se fai coas farmacias. Non tería sentido que asumamos que debemos de ter unha distancia mínima entre farmacias, pero non entre casas de apostas, non? Que parecería un pouco contradictorio, non? Nós, ademais, propoñemos que o acceso ao xogo teña algún tipo de dificultade, enténdase ben, pero que sirva para controlar o consumidor. Por exemplo, unha cuestión que serviunos de moito debate coa patronal, porque, bueno, eles teñen algunha posición contraria a isto, é obrigar o acceso con DNI electrónico. Isto evitaría o acceso dos menores de idade a unha máquina de apostas se tes que introducir dinero electrónico, e ademais o impedimento de acceso aos autoprohibidos. O autoprohibido é unha figura que existe pola cual persoas que teñen dificultades ou que teñen unha conducta adictiva inscríbense nun propio registro de autoprohibidos para pedir. Non queremos que nos permitan seguir xogando, non? Sin embargo, unha persona nesas condicións hoxe en día vai a un bar, hai unha máquina de apostas deportivas e pode xogar porque ninguén lle vai decir nada, non? Pois o DNI electrónico provocaría isto. E unha terceira medida, por exemplo, nesta área de oportunidade, ten que ver coa limitación da presencia dos puntos de apostas nos bares.
hai máis de 3.500 puntos de apostas nos bares, fundamentalmente máquinas de apostas deportivas, pero tamén as comecartos que chamamos, non? Pero fundamentalmente nas apostas deportivas, que as que están levando moito dese volume de apostas, e que é o primeiro punto de acceso para os menores de idade ou outros máis novos, non pode ser que un bar acabe convertíndose nunha casa de apostas encuberta, con 2, 3, 4 máquinas ou 2 de apostas deportivas, unha de comecartos, si as casas de apostas non poden ser bares, que non debera, a pesar de que en Galicia durante a pandemia os bares cerraban ás 11 e as casas de apostas se deixaban máis tarde, convertironas nos afters da pandemia, pero si unha casa de apostas non pode ser un bar, que non debera, un bar non pode ser unha casa de apostas. Nos propoñemos limitar a unha máquina posible de xogo por bar. Claro, pero aí quen ten a responsabilidade despois? Quen filtra, digamos, a clientela, que está a cuestión tamén. Ten que deixarse a responsabilidade no hostaleiro, que, bueno, pode haber moitos escoitando agora mesmo. Exacto, esta reflexión nos fixémola, por exemplo, pensando nas máquinas de tabaco, onde ao final hai unha medida que eu creo que non foi efectiva ou non foi real, que é o famoso botón da máquina de tabaco, que ao final, vamos a ser sensatos, un entra nun bar e se quere comprar unha cajetilla de tabaco nunha máquina, o botón está ao lado. Non hai ninguén vixiando, porque ademais non podemos pasar a responsabilidade ao hosteleiro. Por eso o DNI electrónico. Por eso nós o que propoñemos é a responsabilidade de quen xoga. Vamos a limitar a aqueles que non poden xogar, autoprohibidos e menores de idade, e ademais a responsabilidade de quen xoga. Porque ademais eso nos permitirá outras cousas, como que a máquina poida ofrecerche un dato de canto leva xogado no último tempo, algo que é imposible hoxe nun local de xogos, perdes a noción do que pode xogar. E isto trasnádano moita xente que tivo estes problemas, cos que nos falamos, colectivos cos que falamos, que perden o control do que levan, non? O dinero electrónico podería levar unha conta e podería facilitar eso. Pero exime de responsabilidade ao hosteleiro, porque ao final non podemos recargar esa culpa. O que ten un bar ten que vixiar o DNI do que vai a xogar, ten que vixiar a máquina de tabaco. Si son servizos que lle estamos ofrecendo que dé, non lle podemos pasar responsabilidade despois de controlarlos e facelos culpables, xa sería o último. No ano 2018 a Xunta de Galicia recaudou 61 millóns de euros do xogo, tasas impostas ao xogo en Galicia. En que medida pensas que, o retraso que leva esta lei do xogo ou, digamos, o plantexamento que pode facer a maioría parlamentaria ten que ver con esa circunstancia? Bueno, pode ter que ver con eso, pero en realidade non estaríamos perdendo de ingresar eso, porque ten que ver sobre todo hai unha parte sobre as ganancias, pero ten que ver coas tasas de implantación. As grandes marcas, as grandes empresas sobre o xogo gañan moitísimos cuartos, e está ben, ganan moitísimo dinero, está ben. Nós non metemos, o que non pode ser é a costa da saúde das persoas. Entón nos proponemos regular o acceso, pero as tasas que se van a pagar, a pesar de que o PP teña dificultade para diferenciar unha tasa e un imposto, como Feijóo outro día, as tasas van a ser iguais. Pero fixémonos a realidade do que é ingresar 61 millóns de euros. Vou poñer un exemplo, saio no momento da pregunta. Nos propoñemos, entre outras cousas, que o 1% das tasas e impostos que se recaudan en Galicia vayan a prevención. O 1%, esos son 600.000 euros. Esos son 600.000 euros do que se dedica hoxe ás asociacións, que reciben cero. O 1% das tasas, porque todo o que recibe a Xunta non se destina aí. Ten que ver eso coa vontade de non regulalo? Bueno, pode ser que teñan a vontade de que as empresas incrementen, pode ser que existan ademais algunha comprensión moi grande do Partido Popular sobre as empresas de xogo moito máis que cos consumidores. Nós proponemos regulalo porque o que non pode ser é unha lei da selva, que é o que ocorre actualmente, onde non hai nada que impida, e, por tanto, por dar un dato, cando o PP empezou a falar de que trataría de levar unha lei do xogo ao Parlamento de Galicia, hai máis de 6 anos desto, aceleráronse a presencia de casas de apostas. Supoño que pensando, se vai haber unha lei que vai a dificultar, vamos a pedir licencias xa para poder estar implantados, porque a lei non vai ter carácter retroactivo. Instaláronse medio centenar delas máis. Pero que hai un par de anos estaba o borrador e a lei redactaba o 80-90%. Si, hai como 3 anteproxectos distintos, algúns deles modificouse e non pasou por exposición pública, sino que se modificou solo con unhas aportacións da patronal, pero a realidade é que dende hai casi 3 anos non existe novidade real sobre isto, non? E sí que escoitamos sempre que está listo, está a punto de chegar, pero é un a punto de chegar moi tarde. Eu normalmente tendo a ser puntual, aínda así contemplo e acepto os meus amigos que non o son. 3 anos é unha tardanza un pouco moi grande xa. Poderá haber algún tipo de consenso?
Nos agardamos que sí, porque a nosa proposta é que se inicie a tramitación, nós temos unha proposta de base, unha lei completa, tomada como referencia, non da inspiración divina dunha noite,